Un grupo de delegados e delegadas da CIGA Servizos boicotaron en Madrid a mesa de negociación do Convenio Estatal da Seguridade Privada para denunciar que os sindicatos españoles están a manter xuntanzas privadas coa patronal. Denuncian que os sindicatos Comisións Obreiras, UGT e USO xa teñen todo acordado cos empresarios, de costas aos traballadores e traballadoras, e que as verdadeiras negociacións están xa a dar en privado, amosando as prácticas reais destas organizacións. A Policía Española identificou varios dos participantes, entre eles o Secretario Nacional da Federación, a pesar de que non se registraron incidentes.